a renuncia do socialista Marcos Castro como alcalde pedano de Benbrive a ser condenado por sentenza judicial a 12 anos de inhabilitación por prevaricación continuada e por unha xestión abertamente ilegal do dinheiro público da entidade local menor de Benbrive, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, non abonda non é suficiente para poñer fin a este escándalo en precedentes na historia da nosa cidade. E por iso que dentro do BNG interpelamos directamente ao presidente do Partido Socialista de Vigo, o alcalde Abel Caballero, para que dé a cara, para que responda de por que os dous últimos alcaldes pedáneos do seu partido en Benbrive, designados e indicitados por el mesmo que contaron co seu patrocinio personal, acabaron resultando en condenas, en sentenzas condenatorias que supoñen 35 anos de inhabilitación o que hai que engadir dous anos e dous meses de prisión para o anterior alcalde pedáneo Roberto allesteros por os seus delitos. É un escándalo sin precedentes na historia da cidade e sin precedentes no conxunto dos concellos do noso país que deixa de maneira evidente a nefasta xestión do Partido Socialista envolvida de maneira sistemática e estrutural en corrupción e nua xestión prevaricadora do dinero público, donde ademais hai que lembrar que esa entidade local menor de Bebribe xestiona cada ano por volta de 300.000 euros que lle transfire directamente o Consello de Vigo. Abel Caballero ten que dar a cara pedirle disculpas en primeiro lugar ás veciñas e os veciños de Benbrive pero tamén ao conxunto das vigesas e dos vigueses que non nos merecemos casos como os que se venen de sentenzar que, como dicimos, suman 35 anos de inhabilitación e varios anos de prisión para os dous últimos bancades pedaños do Partido Socialista en Benbrive. Benbrive e Vigo merecen moito